que estamos aquí para intentar caminar xuntas e xuntos nun cambio de paradigma a todos os niveis que ten moito que ver co medio ambiente, que ten moito que ver co cambio climático, que ten moito que ver con un novo modelo de tratamento dos residuos que están tan vinculados, non? A todo o que ten que ver con ese novo modelo que temos que poñer en marcha, entre outras cousas, porque xa non aguanta máis o noso entorno. A experiencia que hai é que ningún sistema basado na voluntariedade, sin control, chegou a cumplir objetivos. Probablemente o que máis achegaron foi aquí o revitalizo. Desaparece a voluntariedade e pasa a voluntariedade. A perspectiva inicial de intentar cumplir objetivos, ter unhas cifras boas, pois, bueno, agora xa é unha obriga legal, o sea que temos que centrarnos aí e reorientamos o revitaliza para iso. Que instrumentos lle dá a lei aos concellos? Temos que recoller a información e obrigatoriamente transmitiría a Xunta. Os concellos, máis de 5.000, obriga a ter un programa, non, de xestión de residuos. O último instrumento, o que dota aos concellos, é o do inspección, control e sanción. Vai haber axuda de revitaliza, vai haber, vamos facer todos os esforzos que faga falta, pero van estar vinculadas ao cumprimento dos objetivos, o sea, un pouco como son as axudas europeas.